O 13 de marzo de 2001 foi aprobado o Plan Xeral de Ordenación Municipal no Concello de Ribadumia, que en canto ao trazado viario se axustaba ás determinacións do Plan Parcial do 91, pero a realidade física non era esa. O 12 de xaneiro de 2009 suscríbese un convenio tamén entre o Concello de Ribadumia e o Arzobispado, e o Concello de Ribadumia acceder a escriturar en documento público a favor do Concello, é dicir, o Arzobispado cede ao Concello de Ribadumia a parcela destinada ali na Carballeira de 3.081,58 metros cuadrados, na parcela destinada a equipamento deportivo, campo de fútbol, de 9.789,53 metros cuadrados, a parcela destinada a equipamento deportivo de 724,92 metros cuadrados, a parcela equipamento sanitario, centro de saúde, de 995,95 metros cuadrados, e a parcela destinada ao equipamento educativo de 732,63 metros cuadrados. E a parcela destinada a equipamento sociocultural, o que é a Casa de Cultura, de 1.979,79 metros cuadrados. O 3 de setembro de 2009, en Xunta de Goberno Local do Concello de Ribadumia, concedeu licencia urbanística ao Arzobispado de Santiago para a segregación de 8 lotes de parcelas destinadas á rede viaria, equipamentos de zonas verdes e outros 90 lotes da finca matriz da que formaba parte a parcela descrita no expoñendo primeiro do proxecto redactado por Carlos Rosón. E o 19 de outubro de 2009 elevase a escritura pública. O 18 de setembro de 2019 elevase a escritura pública coa certificación da secretaria do 18 de setembro de 2009. Nesa mesma data, en escritura outorgada ante ese mesmo notario Botana, o Arzobispado cedeu ao Concello a porción da finca matriz sobre a que se asenta a rede viaria, que estaba descrita no lote número 17 da escritura de parcelación. E o 25 de novembro de 2009 firmas un convenio, hai un convenio de colaboración para realizar as pousadas do Salnés, o que a pousada, co cal se establecía a obriga do Arzobispado de redactar un proxecto de urbanización dos viais pendentes de executar. Estaban presupostados en 694.914 euros, IVA incluído. E o Concello comprometíase a autorizar conceder á Diputación a oportuna licencia para a urbanización dos viais resultantes da parcelación pendentes de executar de conformidade co proxecto presentado polo Arzobispado. E así proceder á explanación dos viais previstos no Plan Xeral, así como a conservación e mantemento. Con data 14 de abril de 2010, firmouse unha escritura de compromiso urbanístico entre o Arzobispado e o Concello tamén da parcela segregada do lote 18 de 2007 metros cuadrados destinado para o tanatorio municipal. A cambio, asumimos o compromiso de entregar unha parcela de 2.000 metros cuadrados aquí en Barrantes, na Carballeira de Barrantes, valorada en 40.000 euros. E de ratificar como solo urbano consolidado a parcela de 5.586 metros cuadrados, que é a parcela perpendicular á calle Párroco Valiñas. A día de hoxe, os compromisos adquiridos polo Arzobispado en principio foron cumpridos, os do Concello de Ribadumia están pendentes, entonces, chégase a un acordo no que o Concello de Ribadumia ten que redactar unha modificación puntual do Plan Xeral, sobre todo para que a rede vial existente este reflexada exactamente como no Plan Xeral. O 26 de maio de 2023, antes do 26 de maio de 2023, hai que contratar o equipo redactor desa modificación puntual. Tamén temos que incluir nesa modificación puntual do Plan Xeral a parcela, esa frente á rúa Párroco Valiñas, que era de 5.000 e pico metros cuadrados, 5.600, e concédese ao Concello cumprimento
dannos un plazo de 5 anos para a aprobación definitiva. O incumplimento por parte do Concello, sería abonar unha cantidade de 10.000 euros ao arzobispado por esa parcela. O arzobispado comprométese a proceder no plazo dun mes dende a entrada en vigor da modificación puntual e sempre cando o Concello, de alguma maneira acorde a ceder ao Concello de Ribadumia 7.371 metros cuadrados destinados a zonas verdes frente ao campo de fútbol, cede ao Concello de Ribadumia 516,44 metros cuadrados destinados a equipamento educativo e a cederlle ao Concello 160 metros cuadrados, incluído o galpón, que é o que está por detrás do centro de saúde, para uso de escola infantil. Este é o convenio de Santa Eulalia de Ribadumia. E hai un terceiro convenio entre o arzobispado en relación cos terreos pertenecentes ao suelo urbano non consolidado. O 14 de abril de 2010 firmouse en escritura de compromiso urbanístico, polo cal o arzobispado entregou ao Concello de Ribadumia unha parcela de 2.007 metros cuadrados para destinar ao tanatorio. A cambio, asumíramos entregar en Barrantes unha parcela de 2.000 metros cuadrados na Carballeira e ao mesmo tempo recalificar o solo urbano de 5.586 metros cuadrados. Como dixen antes, os compromisos do arzobispado cumpríronse, os do Concello de Ribadumia non se cumpriron, e o arzobispado, chegamos a un acordo que o Concello e o arzobispado de cara a regularizar a situación existente. Entón, hai un convenio de colaboración no que, o Concello de Ribadumia está obrigado a redactar un correspondente convenio urbanístico, deberá ser aprobado definitivamente para ser entregado ao arzobispado antes de 5 anos a contar da firma do presente convenio, e o incumprimento se incumprira, obrigaríanos ao Concello a abonar ao arzobispado 40.000 euros máis os intereses legais. Estes son os 4 convenios negociados estes últimos anos e ao mesmo tempo estes últimos meses, e cerrado prácticamente fai aproximadamente un mes. Algúnha aclaración ou observación por parte do Grupo Popular? Algúnha aclaración ou observación por parte do PSOE? Bueno, a ver, para non estender máis o tema, isto todo ven herdado dunha que eu considero mala negociación coa Iglesia no seu momento, no 2000 e pico. Eu sei que non é fácil negociar coa Iglesia, pero ainda así, hai cousas e cousas. Isto, en fin, a Iglesia, aparte de non manter as súas infraestructuras, cando se deixa coidar, a cambio pide compensacións económicas, como pode ser esas recalificacións urbanísticas ou como pode ser que se lles dote de servicios ou de melloras que antes non tiñan esas infraestructuras. Entonces, isto non é cousa de Ribadumia, é cousa de sempre con esta institución, pero tamén non cabe duda de que os accesos, os aparcamentos e todos os entornos das igrexas teñen que estar en condicións porque son infraestructuras que se usan por unha parte importante dos veciños. Entonces hai que intentar poñer melloras aí. Aparte deso, de que é moi difícil negociar coa Iglesia porque eles teñen todo o tempo do mundo e non se preocupan do correcto mantemento das súas infraestructuras. Si é certo que o Concello, cando acomete gastos en esas infraestructuras, está facendo un exceso nas súas competencias, porque realmente, non deixe de ser acometer melloras nunha institución privada e externa e carente de toda a titularidade pública. Entonces, tendo eso en conta, en fin, eu non me vou opoñer tampouco a estes convenios porque
nin nós estábamos formando parte da negociación inicial, polo tanto non somos responsables deses incumprimentos que tuvo o Concello de Ribadumia tantísimos anos coa Iglesia por culpa de non cumplir aquelas condicións. Tampouco nunca pois tuvemos oportunidade de negociar coa Iglesia nos 4 anos que ocupamos un posto no equipo de goberno, e obviamente agora na oposición pois tampouco somos quen de nin tivemos oportunidade de negociar con eles nin nada. Entonces sei que son obras que van a mellorar a vida pois máis ou menos diaria dunha parte dos veciños. Non son obras que vayan a disfrutar a totalidade dos veciños, eso tamén hai que dicilo, solamente aqueles usuarios e usuarias pois dos servicios dos templos e das iglesias. O que si me fastidia, e sinceramente vou non dicir aquí, non sei se é culpa do equipo de goberno por como negocia ou se é culpa de que efectivamente non se pudo facer de outra maneira. Seguramente o máis fácil é decir que non se pudo facer de outra maneira, pero eu si teño que decir que non me parece ben que, por exemplo, no caso da iglesia de Sisán, pois a cesión sea, eu entendo, polo que li no convenio, indefinida, e a cesión da iglesia de Besomaño pois sexa condicionada a 20 anos de usufructo por parte do uso público por parte do Concello. Claro, xa non está ben por parte dun concello ou dunha institución pública poñer gasto público de todos na propiedade privada de algúns. Eso está mal. Faise porque hai que cumprir efectivamente pois unhas garantías mínimas de comodidade e incluso de seguridade dos usuarios, pero peor está todavía que esas melloras que se van a executar, que non van a ser baratas, porque obviamente rehabilitar o adro dunha igrexa, o adro, ou a contorna do adro dunha igrexa non é nada económico, máis que todo porque tamén hai que ter moito cuidado coas obras, por temas de patrimonio, porque hai que, utilizar unha serie de materiais que non suelen ser os máis económicos, etcétera, etcétera. A fin de contas, que eso teña unha vixencia temporal, é como que aínda por encima con recochineo. Aínda por encima como que esta xente pois vamos a facer un investimento no seu momento importante para mellorar esas infraestructuras con cartos públicos, pero a fin de contas cando pasen os 20 anos veremos si sigue este señor alcalde, pois do alcalde terá que renegociar ese convenio, senón que se pande o que veña e a ver que pasa, porque se eles queren, efectivamente poden rescindir ese contrato en ese momento e as melloras están aí. En fin, é un tema espinoso, é un tema complicado, non me gustaría estar no sitio do equipo de goberno a hora de negociar coa Iglesia, e entendo que ten moitas perspectivas desde onde miralo. Entonces eu ímonos a abster incidindo en que efectivamente son obras necesarias, porque a maior parte delas, imagino, pois un parking ou unhas zonas de aparcamento ali na zona de Sisán e máis mellorar o entorno da iglesia de Besomaño, efectivamente son zonas que non están ben tratadas polos anos. Veremos a ver como van as cousas e en fin, nada máis, eso. Gracias. Gracias, Pepe. Vamos a ver. Negociar coa Iglesia creo que non é fácil, pode ser non ser fácil. Eu creo que no seu conxunto, creo que o acordo que é bo para o Concello de Ribadumia. No seu conxunto. Si é certo que partimos da base que hai que firmar todos os convenios, non? Si non, pois evidentemente pois non se firma, si non se firma algún convenio destos, pois non se levaría a cabo pois todas estas actuacións. Na cesión de 20 anos, si estou de acordo e comparto contigo, non? Que a cesión de 20 anos o Concello que de alguma maneira que vai a facer unha mellora en toda a contorna, pois, no seu momento haberá que volver a negociar en todo caso, pero as obras estarían feitas, polo tanto a mellora para toda a parroquia pois vai estar aí. É dicir, entendemos que non vai a ser un problema maior, pero si é certo que debería de ser, igual que en Sisán, pois por tempo indefinido, non? Pero, eu creo que no seu conxunto regularizar todo Santa Eulalia, que Santa Eulalia é un tema bastante complexo, onde temos unha maioría de todas as instalacións
do Concello, e todos os viais. Hai que dicir que os viais non están abertos de acordo ao plan xeral nin ao plan parcial do ano 87, pois eu creo que regularizar todo eso, plasmalo na realidade, eu creo que o Concello de Ribadumia, pois, bueno, creo que é importante, e sobre todo sabendo que a día de hoxe o Concello, en tema de tanatorio, pois lle debemos á Iglesia 40.000 euros máis intereses, que podían ser outros 40.000 euros máis, non fixen o cálculo, pero podía ser unha cantidad importante, máis os 10.000 euros, máis os intereses da parcela este que falamos. Eu creo que coa firma destes convenios, eu creo que o Concello de Ribadumia sae gañando. Dito isto, pasamos a votar este punto número 4 de convenios a suscribir co Arzobispado. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado por maioría de 8 votos a favor e 3 abstencións. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que é a proposta de actos de conmemoración do Día Internacional da Muller 2023. Pasa a comentar o punto a concelleira Pilar Marrey. Bueno, boas noites a todas e a todos. Bueno, como ben saberedes, me dirixo aos compañeros da corporación e tamén ao público que hoxe asiste a este pleno. A semana que ven, o 8 de marzo, celébrase o Día Internacional da Muller. Dende o Concello, como cada ano, e como ven sendo de acordo coas bases que aprobamos para un pouco centralizar estes actos fai 2 anos neste pleno municipal e por unanimidade, pois se organiza unha serie de actos, de actividades para celebrar dita efeméride. Bueno, aquí na proposta que se lle enviou a todos os membros da corporación, decir que, bueno, hai unha exposición de motivos de carácter un pouco, pois, xenérico, non? De como foi o papel da muller ao longo da historia, ata chegar aos nosos días, que, pois, desgraciadamente, aínda que se produciron moitos avances, o tema da igualdade en canto ás oportunidades laborais e demais, pois aínda non está conquerido ao 100%, aínda quedan cousas por... Perdón. Non se producido un error. Pois que quedan cousas aínda por conquerir e decir que, bueno, que como se acordou fai 2 anos en pleno, cada ano se escolle un colectivo o que homenaxear, un colectivo femenino que homenaxear. Realmente a elección non é sinxela, porque os colectivos, os ámbitos profesionais e demais son moitos e todos eles dignos de ser recoñecidos. Pero, bueno, así o acordamos e entón este ano o equipo de goberno propón homenaxear neste 2023 con motivo da celebración do Día Internacional da Muller a diferentes mulleres, a varias mulleres vencelladas con noso Concello que exerceron ou exercen actividades ou cargos diferentes en ámbitos tradicional e culturalmente acaparados na súa maioría por homes. E que co seu exemplo se abran cada día un pouco máis novas oportunidades e maior concienciación para que a valía persoal e non o xénero sexa o condicionante no desenvolvemento das mesmas. De feito, este ano, como, por así decirlo, título que centraliza os actos relacionados con este día, escollemos mulleres que abriron camiño, que nos pensamos que resume e reflexa perfectamente a realidade de todas esas féminas que merecen todo o noso recoñecemento e respeto e que, xa digo, tuveron o mérito ou teñen o mérito de haber logrado abrirse camiño, haber conquerido facerse un lugar profesionalmente en ámbitos pois que nos que é difícil, ahora mismo é minoritario
o número de mulleres que se atopan. Entón, bueno, pois, dito isto, decir tamén que o outro día vos comentei na comisión informativa que o cartel contiña un pequeno erro, xa está colgado en redes, xa está arranxado, e dentro da programación do 8M, pois bueno, intentamos un pouquiño chegar a todos os sectores sociais do Concello. Vai haber, de feito creo que rematou fai un rato, ou está rematando agora, unha charla de emprendemento na Casa de Cultura de Ribadumia. Temos tamén dentro do que é a Biblioteca Municipal unha exposición, unha escolma de libros de temática precisamente de feminista, de temática en prol da igualdade. Tamén temos o día 4 de marzo dentro da programación que organizou a Mancomunidade do Salnés no Auditorio de Cambados un foro titulado Foro Salnés Emprende con M de Muller, ás 10 horas. Por suposto, no propio día, 8 de marzo, como ven sendo habitual, se facerá a lectura dun manifesto na Praza do Concello ás 12 horas, a que convidamos a todas as veciñas e veciños. E entre o 8 e o 15 de marzo temos un programa para capacitación persoal e motivación orientada ao mercado laboral que terá lugar na Casa de Cultura 8 e 15 de marzo, ás 20 horas. E, como tamén venda sendo habitual todos os anos, o domingo seguinte á data do 8 de marzo, que este ano coincide co día 12, celebrarase, por así decirlo, o acto central destas actividades no Auditorio de Ribadumia, no cal se lle renderá homenaxe ás mulleres de Ribadumia que abriron camiños. Bueno, pois, vos decía outro día que, xa vos digo, é difícil a escolla. Seguramente, pois nos quedarían, ao mellor, pode pensar alguén, tanto persoas como colectivos, ao mellor, sen recoller. O que está claro é unha cousa, e é que eu creo que este acto, esta homenaxe que se lle rende ás mulleres, veu para quedar. É dicir, levamos celebrando 2 anos, pero sexa esta corporación ou as corporacións vindeiras, pois pensamos que seguiremos ano a ano, ou seguirán ano a ano, pois levando a cabo este tipo de homenaxe, porque nos parece, eu penso que estades todos de acordo, importante facer unha reflexión sobre isto, sobre aínda ese teito de cristal que aínda está sin romper en canto a igualdade de homes e mulleres, e recoñecer a valía das persoas, independentemente do seu xénero. E como vos decía, se vai celebrar no Auditorio de Ribadumia, vai haber un acto previo no que se vai homenaxear a varias conveciñas nosas ou mulleres vencelladas con o noso Concello. Temos xa confirmadas pois 6, que abarcan eidos profesionais tan diversos como que hai unha condutora de bus, hai alguén tamén que traballa nos corpos e forzas de seguridade do Estado, hai unha condutora de tráiler, hai unha taxista, hai unha condutora de autobús, e tamén nomear especialmente a figura quizás de Dona Lola, que foi alcaldesa primeiro de Valga e despois do Concello de Ribadumia, e o seu papel, pois a súa figura é importante porque, foi alcaldesa a cabalo entre o que foi a época de transición pois da predemocracia, o que é agora a democracia, e eu creo que, dende logo, se fixera un análise, xa non digo só a nivel local ou a nivel autonómico, sino a nivel nacional, creo que atoparíamos moi poucas mulleres, pero moi poucas, que nesas épocas desempeñaron un cargo como de ser alcaldesa do seu pobo. Pero iso nos parece especialmente salientable a homenaxe a todas, e seguramente, xa digo, moitas que quedarían ao mellor por descoñecemento, desde logo, eu xa sempre digo, problemas de omisión, pero non por
anduvemos buscando e pensando, pero xa digo, pedimos de antemás disculpas por se ao mellor alguén se sentía pois con dereito a ser homenaxeada e se nos quedou no tinteiro. Pero eu digo que, bueno, gracias a Dios oportunidades haberá, anos virán para seguir pois homenaxeando a máis colectivos e intentar englobar o maior número de veciñas do noso concello. E decir que, bueno, aparte de nomear agora o que era o acto central que vamos a celebrar no auditorio, bueno, aquí a pleno, en concreto dentro desta proposta, traemos 3 puntos, que son o primeiro, e agora explico por que ven de primeiro, que é nomear a figura de Josefa Castro como exemplo de todas as ribadumienses xa finadas que no contexto da etapa histórica que lles tocou vivir romperon normas e clixés sementando un espírito inconformista que serviría de exemplo para xeracións futuras. E claro, me preguntaredes vos, os meus compañeros da corporación xa estaban na comisión informativa e xa coñecen un pouquiño do porqué de traer este punto dentro do que é a proposta, e é que Hernando Martínez, que, bueno, pois un conveciño noso, historiador, pois está recollendo, que atopou un pouco por casualidade, dentro do que é a documentación que temos no Concello, no archivo municipal, encontrou 3 exemplos, que o outro día na comisión se me olvidou comentarvos, porque Josefa Castro é a terceira figura sobre a que ele investigou e sobre a cal escribiu, de veciñas de Ribadumia que xa finaron, pero que realmente tuveron unha vida, unha traxectoria vital interesantísima, porque foron mulleres que viviron nunha época donde, bueno, pois o patriarcado, o machismo estaba moi presente, e elas antepuxeron os intereses seus como mulleres e os da súa propia familia ante estes clixés tan ríxidos que había naquela época. E entón, bueno, Hernando, eu teño aquí un borrador que me facilitou, como sempre me di, bueno, isto é un borrador, Mar, ainda teño que miralo, amplialo e tal, e así, pero pensamos que vai ser pois o xérmolo dun traballo bibliográfico, dunha publicación que o Concello, por suposto, vai a apoiar, xa non digo o equipo de goberno, digo o Concello porque eu penso que neste caso estaredes todos de acordo comigo en apoiar este tipo de iniciativas, sobre todo cando se recolle e vai a quedar de forma escrita para a posteridade, pois a microhistoria de personas anónimas de Ribadumia que reflexan o que foi, pois eso, a historia do noso Concello. E decir que eso, que Hernando está traballando e pensamos que bueno, que en canto el teña todo disposto, pois se levará a cabo esta publicación. Entón, bueno, pois coincidindo un pouco con que ahora se va a celebrar o Día da Muller e precisamente son 3 personaxes femininos, do cal, donde hai máis información, e no caso desta señora, pois facelo tamén salientar dentro do que é as actividades que se van a realizar con respecto a esta efeméride. O segundo punto que traemos dentro da proposta é facer un recoñecemento a aquelas veciñas de Ribadumia que nos últimos anos desempeñaron e ou desempeñan profesións ou cargos públicos e na empresa tradicionalmente asociados á figura masculina e que a pesares dos lixeiros avances conseguidos aínda seguen a ser ocupados maioritariamente por homes. E deste xeito visibilizar ante toda a sociedade o papel destas mulleres que representan a todas as que en diferentes eidos sociais e culturais abriron e abren camiños para romper este teito de cristal da desigualdade. E por último, o terceiro punto é manifestar o compromiso da Corporación Municipal coas políticas en prol da igualdade de xénero. E pola miña parte, nada máis. Non sei se tendes algunha dúbida ou algunha aclaración ou algunha aportación que facer. Eu, Pepe, tamén pido disculpas porque ti dis que te metes un paracetamol, pero bueno, levo un mes e medio tomando de todo e, bueno, algún día esperemos mellorar. A ver se pasa o frío e nos cura a farinxite. Algunha aclaración por parte do Partido Popular? Algunha aclaración por parte do PSOE, Pepe? Ai, perdón. No, aclaración ninguna, solo nada, pois sumarme a intención deste homenaxe, que está ben que se poña de manifesto pois este tipo de cousas que
como decir, bueno, pues que animar o equipo de goberno a que siga ou a quen veña no futuro que sigan con esta iniciativa e isto non como crítica, sino como reflexión, porque non é crítica. Sí que habría que facer eu sei que non é competencia municipal, pero ao fin e ao cabo é competencia de todos, que é non restringir estas cousas aos días de homenaxe. Eu sei que é un homenaxe puntual porque é o día da muller, porque hai que facelo en ese día ou en esos días, e porque é así, pero animar a esta corporación a facer actividades que transmitan pois o espírito deste homenaxe no día a día, en todo o ano, non solamente tamén nas datas. Eu sei que se fan cousas, pero como lamentablemente estamos vendo no día a día, pois nunca é suficiente. Nin é suficiente no ámbito laboral, nin é suficiente no ámbito da violencia de xénero, nin é suficiente pois en tantas e tantas cousas que teñen que ver con todo isto. Entonces, nada, sumarme a esta iniciativa, felicitar ao equipo de goberno polo traballo, eso sí, animalo a que no futuro pois se fagan bueno, pois actividades que o Concello poña todo o que poida pois da súa man para fomentar este tipo de asuntos. Nada máis, gracias. Gracias, Pepe. Unha aclaración. Pasamos a votar este punto número 5, que é a proposta de actos en conmemoración do Día Internacional da Muller 2023. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que é axudas a entidades e clubs, que era o 15% restante. En entidades culturais, o 15% eran Asociación de Veciños de Barrantes, 420,04, a axuda 100%, 2.800,21, a Festa do Polo, o 15% restante, eran 189,77 euros, a axuda 100%, 1.265,11 euros, a banda municipal, o 15% restante, 591,77 euros, a axuda total 3.945,13 euros, a Asociación Herminio Barreiro, o 15%, 316,28 euros, o 100%, 2.108,51, a Agrupación Músico Cultural, 395,90 euros, o 15% quedaba pendiente, a axuda 100%, 2.639,34 euros, a Asociación Alecrín, 1.279,65 euros, a axuda total 1.864,37 euros, Festeiros de Leiro, 15% que quedaba pendente, 206,41 euros, a axuda total 1.376,08 euros, AMPA do CRA, o 15%, 297,97 euros, a axuda total 1.986,44 euros, a AMPA do CPI, a axuda do 15% pendente, 374,54 euros, a axuda total 2.496,92 euros, e a Asociación Cultural Festas de Xisán quedaban pendentes 185,19 euros e a axuda total 1.234,59 euros. Total 21.716,72 euros. En comercio, a axuda, o 15% pendente eran 141,49 euros e a axuda 100%, a axuda total 943,28 euros. Nas entidades deportivas, o Club Deportivo Ribadumia quedaban pendentes o 15%, 1.291,25 euros, a axuda total eran 8.608,31 euros, Club Ciclista de Ribadumia quedaban pendentes un 15% de 1.136,80 euros, a axuda total 7.578,69 euros, Club Náutico Muiño quedaban pendentes 896,28 euros, a axuda 100%, 5.975,18 euros, Tenis de Mesa quedaban pendentes 130,81 euros, a axuda total 872,08 euros, Pol Sport
quedaban pendentes 31,65 euros, a axuda total 210,99 euros. A Asociación Cazadores dos Salnés quedaban pendentes 16,88 euros e a axuda total eran 112,53 euros. Xuventude de Xisán Club de Fútbol quedaban pendentes 147,69 euros e a axuda total 984,61 euros. E Umia Club de Fútbol quedaban pendentes 1.448,64 euros e a axuda total eran 9.657,62 euros. Un total 34.000 euros. As entidades sociais, a Asociación Gotas, quedaban pendentes 247,04 euros e a axuda total son 1.646,92 euros. Down Pontevedra Xuntos quedaban pendentes 86,46 euros e a axuda total eran 576,42 euros. Smart Maltrato Cero quedaban pendentes 185,28 euros e a axuda total son 1.235,19 euros. A Asociación Español contra o Cancro en Pontevedra quedaban pendentes 259,39 euros, a axuda total son 1.729,27 euros. A Fasal quedaban pendentes 111,17 euros e a axuda total eran 741,12 euros. A Amigos de Galicia son 2.500 euros, Banco de Alimentos 1.000 euros e a SPAT Vila García 2.800 euros. Algunha aclaración ou observación por parte do Grupo Popular? Algunha aclaración por parte do PSOE? Sí, nada, ímos votar a favor para que se complete xa o trámite da entrega da axuda, pero aproveitar para simplemente recordar que bueno, é obligación, ou debería ser obligación dunha corporación municipal, dun equipo de goberno, lóxicamente tratar de dotar estas contías da máxima partida posible, da máxima partida económica. E despois é manifesto que hai moitos colectivos, moitos, non digo moitos, non quero dicir que sean a maioría, pero hai certos colectivos que teñen, bueno, que están descontentos con este sistema, que están descontentos con certos convenios que hai firmados, con certas, bueno, pois con certas condicións que hai para o tema das axudas, e que a día de hoxe, salvo novedad, pois todo sigue igual. Despois de 4 anos deste goberno, pois hai xente que se queixa pois de que hai convenios que non se adaptan á realidade, que hai bueno, pois que se sinten digamos en outro trato respecto a outras asociacións, a outros clubes. Eu sei que é difícil contentar a todo o mundo, por non decir imposible, pero si é fácil intentar falar coa xente, intentar poñer cousas en común. O que é máis bueno, o que non está ben, digamos, é estar 4 anos cos problemas enquistados e que sigan así e que a xente siga aguantando. Hai que agradecer a todos os colectivos a labor que fan, eso sempre se di aquí, sempre se di por todas as partes, por todos os partidos políticos, pero os que gobernan son os que gobernan e hai que poñer de manifesto, e só quero recordar eso, de que os convenios non son biblias. Os convenios pódense renegociar, pódense ampliar, pódense reducir, pódense adaptar á realidade e ás necesidades dos clubes e das asociacións. E nada máis, intentar eso, insistirlle ao equipo de goberno de que, bueno, pues que poñan máis da súa parte á hora de detectar os problemas que hai neste sentido e intentar sentarse a falar coa xente, pois renegociar convenios, renegociar certos aspectos que darían unha maior estabilidade ás asociacións e aos colectivos deportivos á hora de organizar eventos que, como todos sabemos, pois traen moita actividade deportiva e cultural, social ao concello e, ademais, ingresos económicos. Nada máis. Gracias, Pepe. Vamos a ver. Dotar con máis cuantía económica, hombre, as entidades culturais e deportivas, nos entendemos que as entidades culturais e deportivas e sociais
é algo moi importante, sobre todo para o movimento, digamos, do Concello, económico, social, etcétera. E nos entendemos que estas axudas son o máis obxectivas posibles. Levamos con elas 8 anos, posiblemente sea mellorable, habrá que falar, pero son o máis obxectivas posibles. E aparte destas axudas hai que ter en conta os distintos eventos que se levan a cabo neste Concello, que tamén supón unha cuantía importante, e si é certo que as administracións de rango superior, Diputación, Xunta, pois a verdade é que se teñen que mollar un pouco máis. Eu vou poñer un exemplo solamente, por exemplo, en piragüismo, na que tiñan unha subvención entre 7 e 9 mil euros, non podo precisar ahora canto, e actualmente creo que teñen unha subvención por parte da Diputación de 1.700 euros. E o resto, para poder levar a cabo as actuacións, ou para poder levar a cabo, digamos, os eventos deportivos, este evento deportivo nesta entidade, por exemplo, pon o Concello para que se poida levar a cabo. Por lo tanto, eu creo que por parte do Concello de Ribadumia eu creo que se está facendo un esforzo importante. Eu entendo que canto máis se poida dar a estas entidades que xa digo que son moi importantes, entendo que mellor, por suposto, porque están día a día pois detrás das entidades culturais, sociais, deportivas, e ese é un traballo, por suposto, e a veces cando teñen problemas económicos pois hai que vivirlos, hai que estar ao frente delas, pero tamén é certo que as distintas administracións de rango superior teñen que mirar máis, digamos, polas entidades precisamente deportivas, polos eventos que se levan a cabo, que ao fin e ao cabo son e xeneran un movimento económico importante. Por lo tanto, en piragüismo, por non poñer ao mellor outros exemplos, de pasar dunha subvención de 7 e 9 mil euros, non podría precisar ahora mismo canto, a 1.900 euros, e esa diferencia para que se poida levar a cabo o evento que a teña que poñer o Concello de Ribadumia, hombre, posiblemente algo máis se poida facer, posiblemente haxa que estudiar, pero evidentemente eu creo que o Concello que está facendo un esforzo importante. Eu creo que o que hai que instar ás distintas administracións que cando un Concello como o noso promove os eventos que estamos a levar a cabo, pois eu creo que tamén de alguna maneira pois tamén eles se teñen que facer un esforzo para que estes eventos poidan ser unha realidade. Pasamos a votar este punto número 6 de axudas a entidades e clubes do 15% restante. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 7 da orde do día, que son convenios con particulares para a execución de obras. Bueno, temos distintas actuacións para levar a cabo no Concello de Ribadumia. Estamos ampliando, mellorando, humanizando, ensanchando pois distintos viais. Aquí na zona do Outeiro, por exemplo, acabamos ou se está rematando pois unha actuación e coa idea de seguir ampliando hasta terminar todo o trazado. Chegamos a un acordo con Dolores Millán García e con Carla Cores Patiño, na que, de alguna maneira, collemos terreno precisamente para eses ensanches e para poder levar a cabo os muros. No caso de Dolores Millán, creo que se lle afecta unha superficie de 62,60 metros cuadrados e no de Carla 85,60 metros cuadrados. E despois tamén temos outro convenio que precisamente é para a Rúa Condesa, para o ensanche do vial por diante do Colexio Julio Pública Becerra Malvar, na que chegamos a un acordo cando estábamos redactando precisamente este convenio ou levando a cabo o proxecto, e chegamos a un acordo con Fermín Varela Chaves, porque a actuación vai desde esta a propiedade un pouco máis arriba de Fermín Varela Chaves hasta terminar, digamos, esa calle ali na de, que coñecemos como Doña Lola, na de Fermín Varela Chaves. Tamén chegamos a un acordo, unha cesión, se retranquean tamén os muros. Marina Ribeiro Martínez tamén, que se lle retranquean tamén os muros
na primeira actuación afecta creo que a 28,77 metros cuadrados, na de Marina 34,17 metros cuadrados, na de Juan Manuel Regueira García 37,6 metros cuadrados, na de María Luisa Pintos Rodríguez tamén afecta a 24,79 metros cuadrados e na de Vicente Rodríguez Chaves afecta a 40 metros cuadrados e, por último, a última propiedade, Arturo Silva Abuín, que afecta a unha superficie de 113,28 metros cuadrados. Algúnha aclaración ou observación por parte do Grupo Popular? Algúnha aclaración ou observación por parte do PSOE? Pepe? Nada, votar a favor para darlle tamén para adiante este trámite e nada máis. Eso, gracias. Gracias. Pasamos a votar o punto número 7 da orde do día, que son os convenios con particulares para a execución de obras. Votos a favor? Quedan aprobados os convenios por unanimidade. Pasamos ao punto número 8 da orde do día, que é dar conta do convenio de fotovoltaicas. Bueno, este é un convenio de colaboración entre a Diputación de Pontevedra e o Concello de Ribadumia, que se leva, bueno, para levar a cabo aquí no Concello de Ribadumia instalacións fotovoltaicas sostibles, que son instalacións solares para o consumo, conectadas á rede de diversos edificios dos municipios. Hai varios municipios, porque é un convenio que afecta a varios municipios. Entre eles está o Concello de Ribadumia, e conta cun financiamento do 85% da Unión Europea e do Next Generation no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, Programa de Rexeneración e Reto Demográfico, a través da convocatoria de axudas impulsada polo Instituto para a Diversificación e Aforro de Enerxía, que é o IDAE, a entidades locales para proxectos singulares de enerxía limpia en municipios, que ven sendo o programa dos 5.000. Este convenio foi firmado o 14 do 2, antes dixera o 18, cando na anterior exposición, creo que foi o 14 do 2, e, eu creo que aí o que se plantea é un aforro enerxético nas distintas instalacións. Vais a actuar na piscina e no club náutico, na Casa de Cultura de Ribadumia e no complexo deportivo A Bouza. Hai unha inversión total de 49.591,85 euros, dos cales 14.025,11 euros sería no náutico o Muiño, na Casa de Cultura de Ribadumia tamén 14.025,11 euros, e no complexo deportivo A Bouza 21.541 euros. O gasto actual en euros, gasto actual anual en euros, na piscina son 7.712 euros, na Casa de Cultura de Ribadumia 3.462 euros, e no complexo deportivo A Bouza 18.646 euros. Aí prevese un aforro, é dicir, con esta instalación, é dicir, deses 7.712 euros no náutico pasaríamos a 5.881 euros, é dicir, habría un aforro de 1.800 euros, 1.831 euros, que serían un 23,74%. Na Casa de Cultura de Ribadumia 3.400, o gasto anual son 3.462 euros, se pasaría a gastar anualmente 2.173 euros, habría un aforro de 1.289 euros, e iso suporía un 37,23%, e no complexo deportivo da Bouza hai un gasto anual de 18.646 euros, de alguma maneira o gasto previsto sería de 14.243 euros, polo tanto, habría un aforro de 4.403 euros, que iso supón un 23,61%. Eu creo que son
actuacións importantes que, bueno, pois axudan, se é posible, a que os, digamos, os gastos do Concello, pois, bueno, pois, disminuían un pouco. Pasamos ao punto número 9 da orde do día, que é dar conta solicitude de axuda do GDR. Que era o que comentábamos antes, Pepe, que, bueno, o día 31 este Concello presentou a solicitude, nos foi comunicado a mediados de xaneiro, na primeira quincena de xaneiro, presentamos a axuda líder, bueno, o proxecto era a construción da pista Puntrack aquí en Barrantes. O importe IVA incluído son 57.270,81 euros, sin IVA serían 47.331 euros, bueno, a cuantía correcta, o sea, a subvención ou a partida que nos van a subvencionar son 10.000 euros, que está encadrada na tipoloxía do proxecto como investimentos en proxectos non productivos. Pasamos ao punto número 10 da orde do día, que sería dar conta das solicitudes do Plan Concellos. Bueno, no Plan Concellos 2023, o reparto inicial serían, bueno, na liña 1, investimentos 348.132,34 euros, na liña 2, débedas correntes e eventos 46.938,14 euros, e a liña 3, emprego, serían 111.478,08 euros, un total de 506.548,56 euros. Bueno, a resignación das liñas por parte do Concello de Ribadumia, na liña 1 a inversión serían 248.132,34 euros, dos cales para a aportación do punto limpio son 175.780,44 euros, e para o saneamento e recollidas de augas pluviais no Barroso, en Sisán, 72.351,90 euros. E na liña 2, o gasto corrente e eventos, gasto corrente serían 100.000 euros, servicios municipais para o tratamento de residuos urbanos, e para eventos, para distintos eventos, Tinto, Auditorio, Baixada, a F7, Copa Ribadumia, Ciclocross, Rally, 46.938,14 euros. Total na liña 2 serían 146.938,14 euros. E na liña 3, que é a liña de emprego, se solicitaron ou se van a solicitar un oficial, 3 peóns, 3 para a recollida de lixo, un monitor, e o custo, é dicir, o total da liña son 111.478,08 euros. O costo da liña para o Concello, bueno, serían 126.018,58 euros. Bueno, o resumen, investimentos son 248.132,34 euros, na liña 2, débedas correntes e eventos 146.938,14 euros, e na liña 3 de emprego serían 111.478,08 euros. Total, 506.548,56. Pasamos ao punto número 11 da orde do día, que é dar conta da xestión, axuda e idade para a renovación do alumeado público. Isto foi unha axuda de, bueno, de proxectos singulares, entidades locales que, bueno, pois favorecen o paso a unha economía baixa en carbono no marco do programa operativo FEDER Crecimiento Sostenible 2014-2020. O resumen de todo isto é que bueno, solicitamos a subvención
o 18/7/2017 ao IDAE para a renovación do alumeado público do Concello de Ribadumia. O 29/11/2018 comunican a resolución da axuda, da concesión da axuda. En novembro de 2019, dentro do prazo previsto, se solicita prórroga. Finalmente, en outubro de 2020, resolven a concesión da prórroga para comunicar a contratación. En xaneiro de 2020 formalizase o contrato. En novembro de 2020 finalizase a execución da obra. Solicítase tamén o anticipo ao IDAE. Durante o 2021 e 2022 recibíronse hasta 6 ou 7 requerimentos de documentación xustificativa aos que foron dando debida contestación. En decembro do 2022 comunican o informe de verificación favorable. En febreiro do 2023 proceden ao ingreso da axuda concedida. Bueno, eu creo que aquí o que hai que resaltar é que hubo unha inversión de 639.502,99 euros. Hubo unha subvención, conceder unha subvención de 511.602,39 euros. O Concello asumeu 127.900,6 euros. Gasto antes da inversión, o que se gastaba antes desta actuación eran 129.079,41 euros. O gasto previsto anual son 40.696,5 euros. E o aforro anual desta actuación son 88.382,91 euros. Bueno, tamén calculamos o aforro do mantemento que antes había, que eran 16.632 euros, e iso supoñería un aforro para o Concello desta actuación de 90.014 euros. Pasamos ao punto número 12 da orde do día, que é dar conta dos escritos presentados por dona Pilar Martínez e María del Mar Moimenta. Pilar Martínez Troncoso, con DNI 35.459.52.54X como concelleira, que pida a renuncia, presenta a súa renuncia o día 24 de febreiro de 2023 aos cargos e funcións de Concellería de Contas, Economía, Facenda, Persoal e Réxime Interno, a Concellería de Relacións Institucionais, Transparencia, Comunicación, Novas Tecnoloxías e Turismo, a segunda tenencia da Alcaldía, a representación do Concello de Ribadumia na Mancomunidade do Salnés, representación do Concello de Ribadumia na Asociación Ruta do Viño Rías Baixas, a representación do Concello de Ribadumia no Grupo de Desenvolvemento Rural Salnés Ulla Umia, a voceira do Grupo Municipal Independentes por Ribadumia, e así mesmo presenta a súa renuncia á dedicación exclusiva parcial con efectos dese mesmo día. Igualmente solicita que se dea conta deste escrito no próximo pleno que se convoque, que é o que estamos facendo no día de hoxe, e ao mesmo tempo se lle comunique a todas as institucións e organismos das que ata o día de hoxe actuaba en representación do Concello de Ribadumia. E doña María del Mar Moimenta, concelleira electa da Corporación Municipal do Concello de Ribadumia, tamén presenta a súa renuncia o día 24 de febreiro de 2023 aos cargos e funcións de Concellería de Eventos e Participación Veciñal, Concellería de Obras, Servicios e Urbanismo e a terceira tenencia de Alcaldía. Asimismo presenta a renuncia á dedicación exclusiva parcial con efectos dese mesmo día. Igualmente solicita que se dea conta deste escrito neste pleno que estamos a levar a cabo.
Pasamos ao punto número 13 da orde do día, que é rogos e preguntas. Algunha aclaración ou algunha rogo pregunta por parte do Grupo Popular? Algún rogo pregunta por parte do PSOE? Sí, a ver. Bueno, teño varios tipos de temas. Vamos a empezar polo máis adecuado agora respecto aos escritos que presentaron Pilar e Moimenta, Pilar e Mar. Bueno, antes que nada, no personal e no político tamén, darlles a noraboa polo traballo que fixestedes. Máis alá de que estuveramos de acordo ou en desacordo moitas veces, e máis alá de que huberades feito o traballo ben ou mal, seguramente que mal, se se fixo algo non foi coa vosa intención. Nada, felicitarvos polo traballo, porque para isto hai que ter vocación de servicio público, e se non hai eso, pois non hai posibilidade de facelo, ou de facelo máis medianamente ben. Eu sei que é unha lástima que pasen estas cousas, que non é o que un espera, ao mellor, cando empeza en política. Pilar no 2003, Mar pois no 2015, se non recordo mal, bueno, como concelleira electa, digamos. E nada, de parte do Partido Socialista e de parte miña personalmente, pois eso, a marxe das discrepancias políticas e das discrepancias de gestión que puderamos ter estes anos, tamén colaboramos ben no mandato que estuvemos compartindo o goberno, así que nese sentido, pois todo o noso respeto e todo o noso ánimo. Despois, claro, non podo deixar pasar este pleno sin comentar toda esta situación, todo isto que pasou e que está pasando, porque para Ribadumia, si o pleno de investidura do 2015 foi un día histórico, tamén está sendo un día histórico este, e máis serán históricos seguramente pois os próximos plenos que poida haber. Estamos asistindo, e eu creo que nadie ten ningún tipo de duda, a que hai un cambio de ciclo no Concello, que hai un cambio de dinámicas políticas. Para os que levamos certo tempo nesto, e os que sabemos un poquiño, ou temos un poquiño de experiencia política, pois tampouco nos colle de sorpresa, non é algo que non nos esperásemos. En certa medida, ven a poñer algunhas cousas no seu lugar, e a outras, pois ao mellor tamén a desplazalas do seu lugar, porque os cambios estos pois nunca son nada tranquilos, nin son nada, digamos, ordenados. Sempre hai factores ou personas ou colectivos ou, bueno, pois situacións que se dan que non se poden controlar. Entonces, partindo desta base, respecto do que se fixo por parte do alcalde, de David Castro, no personal nada que decir, porque cada un ten que ser libre para tomar as súas decisións, e moitísimo máis en política, pero no orgánico ou no institucional ou no, bueno, pois no máis sentido de representación dos veciños, home, pois unha crítica non, porque a mí non me corresponde criticar nada do que faga ninguén de Independentes por Ribadumia, porque é un partido político aparte, como tampouco podo criticar pois ningunha decisión política que tome ningún compañeiro do Partido Popular ou ningún compañeiro de outros partidos, pero claro, despois de estar anos presumindo de que non somos políticos, de que non somos nin de dereita, nin de esquerda, nin de nada, pasar anos dicindo que o que hai que facer é levarse ben con todas as institucións porque para eso nos elixen os veciños, que o maior aval que pode ter un político é o que digan del os veciños, basalo todo na confianza, na sinceridade, na honradez, na transparencia, na democracia. Pasar tamén 4 anos, bueno, insultando a partidos da oposición, partidos que non son o que non eran, porque xa un non sabe. Claro, cando se insultaba aos compañeros do Partido Popular, a veces, hasta desde o meu punto de vista de ser membro do Partido Socialista,
que insulten a alguén do Partido Popular, no personal fastidia, pero no político, bueno, pois dá un pouco igual, pero estes 4 anos vimos cousas raras aquí. Vimos actitudes que non se correspondían ao que se ten que corresponder nun concello de 5.000 habitantes, que máis parecía moitas veces un programa de Sálvame que un concello e uns concelleiros pois medianamente serios. Claro, seguramente desde o equipo de goberno se diga que tamén hubo outros concelleiros que, bueno, que tamén fixeron cousas parecidas. Eso é o que suelen decir os rapaces cando lle zoscan un a outro e di, non, que ele tamén me pegou a min. Eu, se por algo me caracterizo, e me caractericei sempre foi por ser unha persona tranquila, ser unha persona no personal respetuosa e no político, aparte das diverxencias que se poden ter, pois tratar de ser tamén sempre respetuoso. Esos son cousas que eu nos últimos 4 anos aquí non vin. E teño que decir que eran cousas que tampouco vin nos anos anteriores, porque eu non empecé de concelleiro no 2015. Eu empecé no 2011, non son tan bello nesto como Pilar, pero ando cerca. As cousas que vin no 2015, bueno, previo 2015, entre 2011 e 2015, eran hacia nós, por parte do antigo, do ex equipo de goberno do Partido Popular daquela, con Salomé Peña e con xente que xa non está por aquí, eran actitudes, pois, realmente, que políticamente que te deixaban completamente aislado, que te deixaban marginado e que te deixaban, bueno, pois amordazado. Ahora ben, no personal, no debate, a marxe de calquer tipo de discrepancia política, sempre hubo un respeto, polo menos institucional. Eu non sei se me respetaban a min e aos meus compañeiros personalmente, pero no institucional sempre hubo. Cousa que de 2015 a 2019 vivín desde dentro do equipo de goberno como algo que se trataba de manter. E curiosamente despois, en estes 4 anos, pois vimos todo o contrario. Vimos unha actitud bastante arrogante e bastante despreciativa, sobre todo, pois tendo un equipo cunha maioría tan aplastante como se tuvo estes 4 anos. Eu só quero dicir que os veciños toman nota desas cousas. E posiblemente, con este movimento táctico, estratégico, político do alcalde, de algún máis, pois seguramente se renove a maioría absoluta, por suposto. A mí non me cabe ningún tipo de dúda. A cuestión é como se renova esa maioría absoluta. A cuestión é, renóvase unha maioría absoluta porque hai unha confianza na xestión dun goberno de 8 concelleiros, ou renóvase a maioría absoluta por unha xogada política? Eso vai saber. Vamos a ter que falalo, vamos a ter que analizalo, cada partido terá que tomar as súas decisións, facer as súas valoracións, e os principales os que deciden todo isto, que son os veciños, pois tamén terán que debatir e que pensar en todo isto. Lóxicamente, o que non iba a conseguir o alcalde en estas eleccións indo como independiente, que era manter unha maioría de 8 concelleiros, vai non conseguir agora pois integrándose nun partido no que entra a codazos. Bueno, moita xente dirá, non nos lo esperábamos. Outros din, que David é un moi bo chaval. Eu non poño en dúda que o noso alcalde sea bo chaval, nin quero entrar en ese debate. Agora, as actitudes son evidentes, as tácticas e as xogadas son evidentes, víamolo vir, non sabíamos se iba a ser agora, se iba a ser o mes anterior, se iba a ser o mes que ven, víamolo vir todos os que temos, como dixen, un mínimo de experiencia nesto. Hasta aí a miña reflexión. Agradecer tamén aos compañeiros do Partido Popular pois o trato estes anos para con nós, e tamén pois facer unha reflexión do que tuveron que soportar moitas ocasións, non solamente nos plenos, porque ao fin e de cabo aquí no pleno pois é un pouco o que che toca, podes esperar máis ou menos dun rival político, pero ao final sabes que ves aquí a poñer o peito e a que che den, non? Pero o que viviron outros compañeiros do Partido Popular e o que viviron outros compañeiros de outros partidos na vida personal, eso é algo que a min, pois, oye, cando me retire desto, pois non se me vai a olvidar.
Entonces, como non se me vai a olvidar, e ali onde vaya, pois vou a recordar isto, e cando fale da política de Ribedomía, vou a recordar estes 4 anos de maltrato personal e de maltrato na vida privada por temas políticos, pois, pois vou falar pois certamente con un poquiño de desilusión, de decepción, e lamentablemente pois non sería ese non sei, o bagaje político que quería sacar eu destes anos bueno, pois sendo concejal de oposición, sendo concejal de goberno e despois sendo concejal de oposición. Entonces, nada, dito queda, todo o mundo toma nota das cousas, seguramente se repita unha maioría absoluta, polo que xa podo dar incluso a noraboa anticipada, pero as actitudes son as que son e serán as que serán. Entonces, a partir de ahora, o conto ese de que somos independientes e de que non somos políticos, de que tal, eso aquí a algún xa non nos entraba, nunca nos entrou. Supoño que agora, pois, cada vez lle irá entrando a menos xente. Así que, enhoraboa por sacarse a máscara, por sacarse a careta, nada, a seguir gobernando e a ver si traemos cousas boas para este concello. Nada máis, gracias. Teño máis preguntas por parte disso. No, eu digo todo. Pois nada, deixando este asunto aparte, claro, en temas orgánicos non sei como se vai a reestruturar agora o Concello, o equipo de goberno, non sei se vamos a ter unha reestruturación das concellalías, si as vai a ver no próximo pleno, que entendo que será o pleno de maio, ou como vai a ser o tema, e tamén se vai afectar en algún sentido a mancomunidade. Eso por un lado. Despois, tamén teño unha pregunta sobre o punto limpo, porque se estuveron acometendo aí unhas obras de ampliación, entendo de que xa faláramos desto nun pleno, nunha pregunta, de que aí se tiña previsto facer unha ampliación da superficie do punto limpo hasta os límites que marca a parcela existente. Quería saber como está eso tamén, e se hai algún proxecto que estexa redactado en previsión do que se vai a facer aí, porque, bueno, ampliálo sí, pero para que, con que contidos, que se lle vai a poñer aí, e que se ten previsto facer en esa actuación. E por último, un tema que vimos aí en un dar conta do Plan Concellos, na liña 2, hai algo que fai referencia ao gasto corrente na prestación do servicio da recollida do lixo. Sinceramente, non entendí moi ben ese documento, non sei se o alcalde pode explicar si entendín ben. O que entendín ben eu é que o Concello vai a delegar nunha empresa privada a recollida do lixo do ano 2023. Se non é eso, entonces é que está pedindo unha colaboración na recollida do lixo, supoño. E se non, pois bueno, que explique o que hai e o que vai a haber, porque tamén é interesante sabelo, sobre todo cando cabe a probabilidade, inda que como xa dixen, non creo que suceda, de que cambie o goberno, entonces, bueno, son cousas importantes que respecto a un servicio tan importante como a recollida do lixo, pois temos que saber o que ten previsto facer o equipo de goberno. Vamos a ver. Na primeira exposición, eu creo que é importante levarse ben con todas as administracións, non? Hasta o día de hoxe, coa Diputación de Pontevedra tivemos unha excelente relación, nos escoitaron, creo que chegamos a acordos, creo que se podía facer máis, pero pasa como en todas as administracións, a veces as necesidades son moitas e os recursos son os que son. Por lo tanto, eu creo que a relación coas administracións, coas distintas administracións e institucións é algo importante. Con respecto á actitud arrogante e maltrato personal, non sei se te entendín ben, eu non me sinto identificado con eso. Eu non me sinto identificado con eso. Creo que nadie deste equipo de goberno se sinto identificado con isto. Con respecto á maioría absoluta que ti estás dicindo,
eu creo que é prematuro dicir falar de maiorías absolutas. É dicir, hombre, un se presenta para gañar as eleccións, pero de aí a gañar as eleccións e ter maioría absoluta hai moita diferencia. Entonces, na vida, primeiro hai que ir con humildade, porque podelas perder en calquer momento, e, polo tanto, hai que ser sensatos en todo eso. Eso de dicir que se gana por maioría absoluta, o 28 de maio deciden os veciños se iso é posible ou non é posible, ou se lle parece ben a proposta ou non lle parece ben a proposta, porque, efectivamente, nós podemos entender que, pois, ao mellor, pois non se consigue ese objetivo. Por lo tanto, eu creo que neste aspecto que hai que ser prudentes. Con respecto ao punto número 2, bueno, a mí me queda, por suposto, vamos a ver, estas dúas compañeiras, Pilar e Mar, bueno, creo que fixeron un traballo espectacular en estes 8 anos de traballo, o sea que eso creo que xa o comentei en algunha ocasión, incluso con elas nos medios de comunicación. Eso creo que é indudable, e creo que en 8 anos que se lle dou a volta ou se cambiou, digamos, a maneira de facer política en Ribadumia. Eu creo que o trato con todos os veciños foi, creo que exquisito. Evidentemente, como todo na vida, pódense cometer erros, pero nunca son intencionados, E con respecto ao, bueno, os asuntos, digamos, o funcionamento do Concello, que é orgánico, é dicir, non vai a cambiar para nada o sentido da mancomunidade, baixo ningún concepto, e segundo, pois isto vai seguir exactamente igual. Evidentemente, pois algúns outros concelleiros pois teremos que asumir máis responsabilidades, estar máis atentos, pero non ten por que cambiar absolutamente nada. Con respecto ao punto limpio, ese é un proxecto de, si non me confundo agora, 348.000 euros. É dicir, eu canseime de escoitar aquí a veces, por parte de algún membro da oposición que hoxe non está aquí, que había que facer actuacións de 5.000 euros, 10.000 euros, outros de 20.000 euros, ao mellor ao longo de varios anos. Eu creo que cando se fai unha actuación, faise unha actuación para consolidar precisamente esa actuación, porque eso de gastar 5, 10, 15, 20.000 euros, eso é tirar o diñeiro, moitas veces, esperamos o momento para facer unha actuación que nos vai, pois, precisamente a 348.000 euros. O proxecto está presentado, parte desa inversión vai a través do Plan Concellos, que son os 175.000 euros que mencionei anteriormente. Por lo tanto, creo que é un proxecto sólido, un proxecto serio de punto limpio, e creo que é o que temos que facer, sobre todo cando se fala de proxectos, porque iso de poñer parches de 10.000 euros cada ano ou de 10.000 euros cada actuación, evidentemente non te leva a ningún sitio. Por lo tanto, creemos, e según os técnicos redactaron, fixeron o proxecto, estudiaron, entendemos que é un proxecto de punto limpio, importante, interesante, e creo que moi completo para Ribadumia. En canto ao punto número 4, que me falabas de gasto corrente. No Plan Concellos, sí, efectivamente, é dicir, aí cando foi o reparto inicial para investimentos, que eran 348.000 euros, pois ao final destinamos os 248.000 euros e 100.000 euros pasámonos para gasto corrente para xustificar en tratamento de residuos, non dólares. Ese é un pouco o reparto que fixemos do Plan Concellos. Pero non... Podes dicir que a recollida do lixo vai ser financiada por Plan Concellos. O que vai a ser financiada... A recollida do lixo, o coste total, que son 120.000 no ano, que vai a ser financiada polo Plan Concellos. Bueno, vamos a xustificar polo Plan Concellos, efectivamente, pois esa partida. Pero, evidentemente, outras partidas pois serán destinadas a outras cuestións. Pero, quero dicir, vais a manter o camión, o personal, igual todo o que estaba. Sí, vais a manter todo exactamente igual. A idea é non privatizar estas cuestións. A idea é non privatizar estas cuestións. Era esa a pregunta. Perdón? Nunca se meter en este tipo de gastos. Podía haber dúas posibilidades, ao final, pois nos...
Fai algúns anos se meterán. Pois nada, damos por terminado este pleno